Como xa informamos en Televinte, esta semana foi aprobada pola Deputación de Lugo a partida económica que liquida a débeda do canon hidroeléctrico con Chantada, unha cifra que ascende a 360.000 euros. As obras aprobadas na sesión do pasado martes foron as seguintes: 68.965 euros para a certificación das obras do auditorio, 183.400 para o mobiliario do mesmo, 30.000 para o desenvolvemento das TIC, unha achega do Concello para as obras do pós-2012 de 17.666, 15.599 para a reconstrución do muro no campo de fútbol do Sangoñedo e, finalmente, para a mellora do centro de día, 46.425 euros. O alcalde da vila, Manuel Varela, explicounos todas estas obras. Son remanentes de diñeiro que quedaron de unha serie de obras que se fixeron en Chantada, que agora non ven a conto recordar. Entonces había sobre 360 e pico mil euros sin liquidar, por así decirlo. Nos fixemos unha relación de investimentos que nos veñen de maravilla, pero bueno, sobre todo dous deles son indispensables para terminar co auditorio. Entonces faltaba unha partida de memoria, non a sei exata, pero unha partida de 60 e pico mil euros para a liquidación da primeira fase da obra. Despois outra de 180 que queremos que, bueno, de feito está xa feito o proxecto e o que ten que facer a Diputación é adxudicalo para adecentar o entorno do auditorium, para poñerlle todo tipo de mobiliario, proyector, cortinóns, etc., non? E depois outras partidas xa máis pequenas, para unha delas para levantar aquele trozo de muro que nos tirou o temporal no inverno no campo de fútbol, no Sangoñedo. Outra partida para axudar a ver se somos capaces de conquerir unha partida importante a través do GDR para decentar o colexio de infantil que estaba no campo da feira. Nos queremos ali arranxalo para centro de día, entonces reservamos aí unha partida perto de 50.000 euros do canon tamén para suplementar a que nos poida vir a través da subvención do GDR. E despois concretamente outra de 30.000 para desenvolvemento TIP, para sobre todo promoción turística, e non me acordo ahora de máis nada, pero bueno, en todo caso esa partida e esa cuantía de 360.000 é para solventar xa definitivamente o canon de enerxía. Con isto hai que dicir pois que a Diputación de Lugo cumpliu coa sentencia que había gañado Chantada en distintas instancias, non? Que se terminou, bueno, pois incluso no Tribunal Superior de Xusticia había contencioso administrativo para liquidar este tipo de débeda despois de pasar por outras instancias xudiciais. O alcalde amosouse moi satisfeito coa Deputación de Lugo e con este diñeiro que resulta moi necesario para as infraestructuras da vila. Pois a Diputación fixo os seus proxectos, os seus investimentos. Isto si dá, digamos, baixas, é un diñeiro que sigue tendo dereito o Concello de Chantada que se siga investindo, non? Aínda non hai datas concretas para estas obras, pero Manuel Varela destacou a importancia de leválas a cabo o antes posible, fundamentalmente o auditorio. A data, bueno, pois na última vez que estuve aquí, concretamente co presidente da Diputación, que estuvera pois na Estrella de Galicia, en unha visita que se fixo ao polígono, demos ya, digamos, a máxima rapidez posible, porque todas nos teñen presa, non? Pero sobre todo terminar o auditorio, que agora está incluso nunha situación que non nos gusta nada, tanto o entorno como hasta o propio suelo do escenario está sufrindo deterioro tanto polo frío como polo calor, me imagino, pero está entrando, imagínate, outro verán con ese calor directo a través da cristalera que ten, pois seguiríanos levantando o escenario, non? É indispensable pois rematalo. Ten moita presa tamén o do campo de fútbol e, bueno, pois o resto, si cabe, o do centro de día, mentre non nos chegue, insisto, a axuda a Xunta a través de planes europeos e a través do GDR, tampouco nos tería tanta prisa, pero, bueno, en todo caso, canto antes se faga mellor, non? Si empezas unha obra e despois non a terminas e non lle das uso, non ten sentido. Desto levase falando desde fai tempo non a nivel de Chantada, por sorte, non, pero a nivel de outros concellos ou de outras administracións, de obras que se fixeron incluso faraónicas e que agora están, bueno, pois abandonadas. Eso non ten sentido, non? Entón, esperemos que non nos pase cas nosas o mesmo.